Este é un tutorial para ver como podemos engadir diferentes tipos de recursos ás nubes de infantil e de preprimaria. Aquí na administración temos as diferentes opcións de administración das nubes. Por exemplo, vamos a empezar por infantil. Como sabedes, aquí podemos engadir diferentes recursos ás seccións que temos dentro da pantalla de infantil. Si queremos engadir un recurso externo, o único que temos que hacer, como vemos nestes exemplos, é pulsar máis, poñerle un nome, pegar aquí a dirección web, a URL, e marcar as dimensións da ventá que queremos que apareza, verdad? Bueno, pois hoxe vamos a ver como facelo de forma diferente. Por exemplo, engadindo un recurso que temos no noso propio na nosa propia nube, é dicir, non en internet, sino almacenada na súa nube. O primeiro que temos que facer é almacenalo na nube que queiramos compartir. É dicir, se vai ser un recurso para infantil, ten que estar almacenada na carpeta de infantil ou no grupo de infantil, non? Por exemplo, vamos a facer un exemplo con este vídeo. Pero o recurso podería ser un vídeo, unha canción, unha imaxe, en fin, calquera tipo de ficheiro que sexa único. É dicir, por exemplo, un link dai problemas, tal como está agora, porque son un montón de arquivos relacionados, de ficheiros relacionados. Pero, se son un archivo único, un ficheiro único, podedelo facer como vou vos enseñar aquí. O que hai que copiar é o nome do ficheiro, neste caso é esqueleto mp3, por exemplo aquí, para poder ter a ruta completa. Así, facemos un control copiar, control copy, e xa tendo a ruta completa, nos vamos a esta administración de infantil e engadimos un recurso novo, por exemplo, vamos a facelo pois en música. Engadimos recurso aquí, poñemos canción do esqueleto. Enderezo, copiamos o que trouxemos do outro lado. E en descripción seleccionamos pois o dibuixo que queiramos, non? Neste caso pois vai ser un audio. O ancho e o alto, a verdade é que indiferente porque vai saltar a aplicación que reproduce, non unha ventá. Engadimos. Aquí o temos. E agora, se queremos probalo, que vai ser como lles va a aparecer aos nenos cando poñamos, podemos darlle aquí. E xa vedes que agora pois aparece. E así vai aparecer tamén cando poñamos no acceso de infantil. Vamos a verlo. Aquí agora, xa vedes que aparte de poderlas ter aquí almacenadas como se foran eso, pois arquivos e tal, agora xa o podemos ver como un recurso máis. Canción do esqueleto. E directamente nos salta a música do esqueleto. E o mesmo poderíamos facer cos vídeos. Isto pode ser moi bo, por exemplo, se preferides que en vez de unha ligazón a un vídeo de YouTube ou de Vimeo, teñades ou baixedes o vídeo primeiro a vosa carpeta e así podedes lanzar o vídeo directamente dende as nubes, non? E evita pois o problema, por exemplo, de que os nenos salten dunha canción a outra dentro de YouTube. Pois isto é todo.